9:55 minutos, grazas, Padín. Pois, a verdade, Xiana, que tal? Moi bons días. Moi bons días, Rocío. A ver, ti sempre eres como moi riquiña, moi complaciente con todo tipo de insectos, pero de verdade, que as cascudas dá moito noxo, non? Sí, non, tes razón. E por certo que non hai que pisalas, sei que hai xente que é alérxica ou producenlle asma as cascudas, e dis que se as pisas é pior. Ah, sí? Porque emiten unhas certas sustancias que lle fai pior a xente que xa ten unha cousa moi elevada. E isto pasa sobre todo en rexións máis tropicais, e onde as cascudas son máis grandes. Porque son bichiños moi curiosos, a verdade, teñen un montón de curiosidades e mitos que despois repasaremos con Xiana, como por exemplo esto da central nuclear, que se hai unha explosión nuclear son as primeiras en sobrevivir, despois nos dirás se é certo ou non. Non mo digas aínda. No, era outra cousa. Ah, que? A mí me gusta el flow de la cucaracha, cuando haces flis, hace así e se... Ai, se mal. Písala. Bueno, veña, imos ao chollo, Xiana, a ver, curiosidades das cascudas, non? Sí. Porque teñen ademais un aspecto moi característico, non? Efectivamente, o seu corpo xa está feito para resistir un montón de cousas, ese xeito de ser planiñas, de poderse meter entre todo tipo de lugares, tal como dicía a señora, que lle aparecen por todos lugares, justamente pola súa estructura corporal. Saben bucear, poden mergullar ata 40 minutos. E como son quen de meterse por esas fendas? Pois xustamente o seu corpo. Son animais que levan aquí moitísimo tempo, entón que están moi ben adaptadas á vida que levan adiante. Ese corpiño plano as axuda a meterse por moitos lugares. Os seus non son ollos, pero o seu estilo de visión as axuda a topar os lugares máis escuros, o que tamén lles confire unha capacidade para agocharse en calquera lugar da casa. Son moi rápidas. Son tan rápidas que sería como se ti, Rocío, te puxeras a correr a 300 km/h. Que pasada! Así de rápida é unha cascuda, por iso que ás veces vas detrás dela e non a colles. E se orientan efectivamente moi ben. Son quen de diferenciar esquerda de dereita, que eu teño, por exemplo, unha prima que non o pode facer. No, pero non por... Xa non, non por mal, porque ten un nome, non é dislexia, ten un nome, hai xente que non sempre dicían Barrio Sésamo, estudiábamolo, pero alguén sabe o nome? Non, por aí para ver se estánse rindo, non. Pero bueno, é verdade que ás veces orientarse, elas orientanse ben. Bueno, e nos, cando nos orientamos, cando imos co coche, especialmente agora en verán, que temos que tirar man de aplicacións, a ver que máis outra curiosidade. Sí, o da cervexa, que deixame tola isto. Como que lles gusta a cervexa? E a quen non lle gusta a cervexa? Xa, pero as cascudas? Bueno, creo que agora a xente está bebendo menos. Sí, saiu outro día. Os rapaces novos, sí. As cascudas gustalle, en xeral, gustalle todo tipo de alimentos. Poden chegar a comer pegamento incluso. Que me dis? Ou papel poden chegar a comer. Aliméntase dunha morea de cousas. E efectivamente lles gusta a cervexa. De feito, ao longo da súa longa vida, derivaron cousas para poder acostumarse a certas sustancias que está dentro do alcohol e así poderse alimentar de máis cousas. E unha cousiña que tocaba por aí, se teñen que comerse a outras cascudas, as comen, as papan. O canibalismo, que é unha cousa evolutivamente moi aconsellable, menos aos humanos. O sea, claro, polo que estás narrando... Houve por aí un que comeu unha persona, estou me acordando agora, pero non sei se foi en Galicia. Bueno, a ver, esto es como de os que se quedaron aí despois do accidente de avión, pero xa, claro, foi unha situación moi desgraciada. Claro, o sea, estamos describindo, Xiana Albor, auténticas supervivintes, non? De aí que, bueno, pues que leven existindo dende a prehistoria, ou non, porque agora con Xiana Albor o que imos facer é tratar de desmontar unha serie de mitos que eu creo que todos escoitamos algunha vez na vida sobre as cascudas, e Xiana vai nos dicir se é certo ou non. Imos co primeiro, a ver, conviviron cos dinosaurios. A ver, isto vou dicir que sí, porque eu digo que sí, porque, a ver, dixeches ti antes que eran prehistóricas, non sei. Verdadeiro, Rocío Delgado. De feito, conviviron incluso antes. Antes? Temos cascudas desde moitísimo antes que os dinosaurios, desde hai máis de 300 millóns de anos. Temos que aprender delas, porque realmente sobreviviron xa 3 extincións masivas. Son as xefas, saben perfectamente como seguir para adiante. É que eso che iba a dicir, os dinosaurios non puideron, elas, sen embargo, non sobreviviron os dinosaurios. A todo, ao meteorito, xa che digo, 3 extincións masivas, ou seja que de feito hai quen di que temos que estudar as cascudas para saber como adaptármonos aos xeitos cambiantes, que realmente é aí onde está a chave, non ser forte, nen guapo, nen nada. Bueno, pero menos saltar por o canibalismo, mellor rondar moitas ideas por se acaso. Imos a por outra. Ai, esta que me gusta a min, creo. A ver, resistirían a unha catástrofe nuclear? Ti que dis? É que eu non teño ni idea. A ver, digo, non.
Que non? Non. Pois non, efectivamente. Non, mira. Isto é falso. Leva xa 2 de 2. Moi ben, vou chegar ao teu premio ao finalizar, vai ser un insecticida especial. Bailar un pouquiño, o sea, que non poderían sobrevivir. Non poderían sobrevivir, pero sí que son quen de aturar a radiación ata 10 veces máis ca nós. Entón, a mellor, elas non resistirían, pero as ootecas, que é onde poñen os ovos, que os protexen, a mellor sí que resistirían. Entón, conseguirían tirar para diante. Algo así como lle pasa ao ginkgo biloba, que non resistiu a bomba nuclear. É un árbore preciosa. Vale, digo, quen é? Vale. Sí. Has de saber quen é, o típica que din que é moi boa para o cerebro. Pois ela, mellor, esas morrerían, pero os seus descendentes serían quen de volver á Terra, aínda que houbera radiación no ambiente. Así que sí, non resistirían a radiación, pero sí posteriormente. Bueno, pois aclarado este punto. A ver, poden vivir sen... A ver, se o vemos, compañeiros, poden vivir sen cabeza as cascudas? A ver, isto é como algún de nós que imos pola vida como polos sen cabeza. A ver, aquí non me mollo, Xiana, non sei, diti. Pois poden. Poden vivir sen cabeza. Verdadeiro, poden chegar a vivir sen cabeza até 30 días, e de feito son un pouco Kardashian. Pero... Non en que viven sen cabeza, que as Kardashian teñen boa cabeza, que están forradas. Pero iso como é posible, dicir? Pois é un rollo... porque non respiran pola boca que non está na súa cabeza. Entón, sen cabeza poden chegar a vivir ata 30 días. Teñen, bueno, como todos os insectos, teñen un sistema de respiración traqueal, entón por todo o corpo respira. Pero o interesante é que son quen de perder as costelas para meterse, igual que a Kardashian non lle sacaron unha costela. Pois esa non sei, pero é verdade que antes, nos 90, era moi típica esa operación. Agora espero que menos. Pero non a regeneramos. As cascudas son quen de perder, digamos, o equivalente ás costelas para meterse por lugares así. Polas fendas, o que dicíamos. E despois rexeneralas. Logo a rexeneran? Logo rexeneran, non a cabeza. Pero que pasada o que estamos aprendendo aquí con Xiana. Son sorprendentes. Veña, que temos outra dúbida. Dime que é a última, outro mito. Non teñen corazón, como moitos dos nosos exmozos. Home, pois, a ver. Ti que dis, verdadeiro ou falso? Home, pois, despois de contarnos o do canibalismo, despois de contarnos todas estas cousas, non sei na casa que pensan, pero digo que moito corazón, así entendido como sentimentos, non ten pinta, non? Pois esta é falsa. Sí que teñen, penso que sí. Teñen corazón? A ver se me tiña... Bien, pero que me dis? Teñen corazón? Sí, teñen corazón. Teñen corazón, non teñen verdadeiro sistema nervioso como a nós, pero sí que teñen corazón. E teñen, ademais, unhas antenas coas que poden recoller un montón de sentimentos, pero non teñen corazón a hora de, como lle gusta moito aquí a mesa que fale de sexo das cucarachas. O sexo das cascudas é aquí te pillo, aquí te mato. E por iso, lles vai tan ben, porque non lle dan ni media volta, veña, patiante. Teñen corazón, pero non no sentido metafórico do amor ou do desamor. Que va, ese non. Así sobreviven tantos anos. Bueno, querida Xiana, moitísimas grazas, como sempre, por descubrirnos curiosidades dos nosos seres vivos. Bueno, continuamos